Ola, benvidos a Estoa, estreando este novo formato de entrevista na radio e tamén para a canle de televisión de Xornal de Lugo todos os martes e xoves e logo os debates que se fan os lunes e os martes. hoxe en Lugo si Radio en xornaldelugo.com de Lugo.com está conosco o xefe da oposición porque é o partido con máis Concelleiros da da corporación eh e polo tanto, bueno, eh o, o é o xefe da oposición, aínda que en Lugo en estes momentos nunca tanta oposición houve. Oh, boa tarde, señor Jaime Castiñeira. Ola, boa tarde. Ben, pois pues vamos a entrar en materia, eh queríamos saber a eh bueno, remata de haber ahora unha rolda de prensa súa en Caldo Carañón de suprimir su o pexón para que non haxa problemas, como mo valora esta cuestión? Vamos a ver, nosotros eh, temos que decirlo creo que interesa a todo mundo saber que desde o ano 2005, en agosto en concreto agosto de 2005, fomos os primeiros e eu estaba daquela xa no, no, no grupo popular, xa era concelleiro, e fun o primeiro en denunciar o feito que se estaba facendo ali a xestión urbanística por parte do Partido Socialista en ese momento, que estaba a levar a cabo e firmada e garantizada a través dun convenio que nosotros decíamos que podía ser moi, moi lesivo para os intereses dos lucenses. O viñemos denunciando desde, este, desde o ano 2005, desde fai 11 anos e medio. E, lóxicamente, o outro día, cando tiñamos, ando nos últimos dous meses, tres sentencias, a primeira do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, a primeira canula a licencia, a segunda canula o proxecto de urbanización e a que acaba de chegar a primeiros deste mes, donde anula o que é o plan especial e de feito queda anulado baixo o noso punto de vista o convenio, pois lógicamente foi unha gran alegría. Tiñamos presentado nos outros no concello. Tan pronto chegou Lara Méndez, a actual alcaldesa, o o goberno municipal no primeiro pleno que houve eh, temas resolutivos, levamos unha moción para a crear unha comisión de seguimento do Garañón, donde se defenderan os intereses dos lucenses. Se aprobou cos votos exclusivamente a favor do Partido Popular. Como acabas de decir, Eloi, eh, o PP ten, e eh, somos o grupo que máis concejales temos, incluso máis que o propio goberno. E, polo tanto, sacámola cos votos a favor do grupo noso, do Partido Popular, en contra do Partido Socialista, que sempre se so opuxo a calquer modificación dos datos que les crearon aí co promotor, e o resto da oposición en aquel momento se astivo. Volvemos, dado que non se convocou, volvemos a levar a creación desta comisión e incluso incorporando algunhas novedades ahora en no mes de Xaneiro. Se vol... En este caso se aproba por unanimidade de toda a oposición, todos os grupos da oposición votaron a favor desa, desa comisión, excepto o Partido Socialista que votou en contra. Agora estamos peleándonos, de alguna maneira, peleándonos, de mm -hmm. maneira de forzar ao goberno municipal para que convoque esa comisión, a convocou onte e nos dicíamos que fora un auténtico fracaso. E foi un fracaso e temos que culparnos tamén os apropios da oposición. É dicir, o objetivo, desde logo, do Partido Popular, cando creamos e pedíamos a creación desa comisión, era defender realmente os intereses dos lucenses, buscar solucións de futuro para o garañón, e, por suposto, ver a maneira de non ter que pagar nin euro ao promotor de indemnizacións. Que os pague, que en fixo desfeita, os responsables, é dicir, o Partido Socialista, se hai que pagar algo. Pero, desde logo, os lucenses non teñen por que pagar por eso. Ese era o objetivo, e aí coincidíamos todos. Entonces, onte, que si quen ten que ser presidente da comisión, si quen non, creo que eso, desde logo, foi un auténtico fracaso en un meu objetivo. O objetivo nos dá igual quen presida a comisión. O objetivo ten que ser os resultados da comisión nos levábamos unha iniciativa de propostas para a Comisión de Traballo e de Futuro para esa comisión. Como non se puxo, non se puxo en marcha, nin, e como digo, foi un auténtico fracaso, pois esa oportunidade de ouro que nos brindan a todos os lucenses de volver a reestructurar e ordenar aquel urbanísticamente, non a podemos perder. Por eso hoxe presentamos unha moción, unha iniciativa para o próximo pleno e ojalá non haxa que debatila no próximo pleno porque a propia alcaldesa colla o guante e a leve antes xa, que é unha modificación puntual da unidade onde este está ahora o Garañón e incluso do seu entorno. Hai outra unidade no, na parte esquerda, que era a CS9 antes. Entendemos que o ideal sería coller todo ese, ter todo ese entorno e ordenálo urbanísticamente desde o Concello. Non esperar a que o promotor presente a súa proposta. Esplación. Es... Eh, presentala desde o Concello, eso levaría a ordenación detallada, diseñaríamos o que queremos que seña ali e a suspensión de licencias, que non é un tema menor, porque se non suspendemos licencias, o promotor pode presentar a súa alternativa cando queira. Entón, facer eso canto ano. Isto conleva, eh, baixo a súa opinión, que de algún xeito eh, habría menos posibilidades de, de ter que indemnizar o promotor? A indemnización do promotor é outro tema diferente. É dicir, a, a indemnización do promotor, baixo o no noso punto de vista, ese, o convenio quedou anulado, era o que lle garantizaba unha gran parte da indemnización de seus casi 26 millóns de euros que el pedía no ano 2010. Uhum. eh? Entón, o anular o convenio, que eso sempre foi o noso objetivo, sempre foi o objetivo do PP, que ese convenio era lesivo pos intereses de, de, dos lucenses e había que anulalo, o quedar anulado por sentencia, de facto queda anulado, lóxicamente a indemnización, a indemnización do promotor Eh, se reduce minorízase moito o que é o edificio que está feito que o fixo con licencia e xa sí, sí, hai que sí, reconocelo claro. licencia o Partido Socialista e polo tanto pode ter aí uns dereitos pero minimízase muitísimo é que a indenización pode pasar a ser menos dunha quinta parte do que pedía é uh -huh. dicir bastante menos é dicir estamos falando de cifras moi inferiores aínda que señan grandes con todo iso sí, claro. pero eso era un dos objetivos pero con independencia do deso de é de tirar as torres tal que eso dá igual facelo hoxe que dentro dun mes Me explico. O que si non é o mismo é a modificación puntual e paralización de licencias. Porque eso sí que dun día para outro pode, pode cambiar. E é urgente o tomar esa medida. Por eso a nosotros nos encantaría e decimos, millor hoxe que mañá que convoque un pleno que leve esa, esa, esa decisión. Tomar esa decisión desde o pleno. Modificación puntual e paralización de licencias. A partir de aí, diseñamos que dá un tempo, incluso de dous anos, para poder establecer eso. Todo eso se contempla esa posibilidad na lei do suelo. É, é unha potestad que nos dá o plan general incluso do 91, porque ahora ao anular todo eso, aí volve outra 91, vez o plan, sí. O plan bello, o plan do 91. Que tampouco é unha alegría. No, pero eu cabía, e mira, o sea, e vais demostrar, eu digo, e aí lle contesto hoxe, porque me parece unha falta de rigor total e absoluta as declaracións de Rubén Arroxo do bloque, eh, o que se sumou e se colgou le, eh, Lugo Novo, Me parece unha falta de rigor total e eu invito a que fale co responsable que estaba en aquel momento no Venegá, que era Fernando Blanco. Para min, un caballero. E, desde logo, ten moito que aprender o actual portavoz do Venegá del, baixo o meu punto de vista. E aí lle explicará, posiblemente, varias cousas. Porque Fernando estou convencido que non se lle ocurriría decir o que acaba de decir el. Porque eso é un problema de gestión non un problema do plan general do 91. E se vai a demostrar, porque agora volvemos ao plan general é, do 91, claro. a aplicación da lei, nova lei do suelo, sí, pero contempla exactamente o mismo que a partir do 1 de xaneiro do 2006, o que nos defendemos sempre. E se vai a ver como se pode facer outra cousa, e se pode encaixar esa edificabilidade nesa zona, sin ningún, sin ningún sí. problema, ni moito menos de visión desde o parque, ni ningún impacto que se vai a generar, si as cousas se fan ben, si se fan mal, volvemos a estar no mesmo. Claro. Bueno, pois vamos a avanzar, porque o garañón, a verdade, que dá para moito. Eh... Pode che falar dos eh... días seguidos, eh? son 11 anos eh, e medio co eh, garañón. Eh, 11 anos e medio. Vale, outra que me cosa que, tamén que dos... leva bastante tempo agardándose por ela, que é repetido o Concello, hai unha, hai un consenso entre, entre, todos os sindicatos a Gasa Ciga, vostede cree que este tal e como está se aprobará ou... Te vou corregir, porque non é entre todos os sindicatos mira, é, hai uns cuantos sindicatos que participaron na mesa que se lhes deixou participar na mesa a Gasa Ciga pero hai outra serie de sindicatos que non se lhes deixou participar, que teñen representación incluso como hai representación ten que agora, que é o que máis representación ten dos funcionarios non se deixou participar está a Uso, e hai outra serie de xente que ten representación e, sin embargo, non se lhes deixou participar na mesa negociadora. O cual quere decir que escasamente esa RPT foi aprobada polo 60% dos representantes do, do Concello, non só da CIGA, é dicir, de feito hai máis. E logo, bueno, eu quedo sorprendido porque unha cousa que estaba aprobada que lógicamente nosotros non estamos de acordo ni moito menos, donde a unhos funcionarios se lle sube unha barbaridade sin generar máis funcións nin outra cousa e a outros non, entendo que faltan os informes de intervención e de personal para realmente ver se se axusta a legalidade, hai moitas dudas e posiblemente xa non, non, non vexe a luz pero outro día víamos que a propia alcaldesa pois, para solucionar os problemas do seu chofere e de algúns máis que xa lle deixaban o coche no aparcamento que iba a utilizar ela, pois parece que xa prometeu modificar a RPT. Entón, antes de que chegue xa nin a pleno ni a ningún lado, me parece que vai ter bastantes modificacións. Desde logo, é a maneira, desgraciadamente, de como funciona a Lara Mendes. Non? Ben, eh, pois eh, nos descoñecíamos de que unhos entraran a, a, a debatir o RPT e outro non. Aquí, ou sea, polo que entendemos, vostedes nunca apoyarían ese RPT. Non, desde logo non. Eh, hai outra cuestión que vostedes denunciaron hai un tempo que é unha perda de 150.000 usuarios do transporte urbano. Eh, a que crees que se debe esa cuestión? Pois é unha mala planificación e un mal funcionamento. É dicir, aquí cambias de contrato, fais un novo contrato, non se, non se cumplen nin os requisitos que establecen o propio contrato que viña que nun plazo dun ano se iba a presentar unha proposta para un novo diseño e un novo esquema de funcionamento. Pasou o ano, e superouse e sigue sin ese novo esquema. Nosotros, no noso programa electoral, que parece que moitas cousas está intentando copiar Lara Méndez, inda que se apunta como se foran ideas dela, pero tiñamolo moi claro, nos entendemos que co... o, o, o transporte urbano é fundamental para unha cidade, para un modelo de cidade, se queremos que seña un modelo sostible e con menos coches e pensado nas personas, pero realmente ten que funcionar. E o transporte urbano non funciona, entonces a xente non o colle ten que ser atractivo, ten que interesar collelo, e eso tens que ter transbordos gratuitos, tens que ter unha serie de bonos e ventaxas para a xente que o colle, e ten que ter puntualidade nas líneas, e non pode haber líneas que fagan 30 ou 40 kilómetros, que recorran a cidade dun lado ao outro e van a varias parroquias, que despois non chegan nin con puntualidade ni nada a ningún lado. Tú que queres é que se si e si vives en Garabolo, se queres ir á universidade, ao mellor non te importa ter que facer un transbordo pero o que queres é chegar puntual. Sabes que vas a ter cada cinco minutos un autobús que te vai levar ali, faz un cambio na ronda ou donde seña e chegas ao outro lado sin problema ningún. O que non podes é dicir, non, é que o chega ou o mellor chego media hora tarde. Ou se si vivo en a de Olga e vou a traballar ao ceau, oiga, quero ter un autobús que me chegue a hora de traballar e non o tes. Entón, hai unha descoordinación total porque a veces ves cinco autobuses pegados un detrás do outro e despois tarda media hora en pasar o siguiente autobús. Eso falla algo. É dicir, sencillamente un plan un planteamento sencillo. No, no? Nese planteamento tamén entra o de 30 o de 30 por hora, que que lle pareceu esa implantación do 30 por hora e e unha segunda pregunta que por exemplo os cidadáns está plantexando xa a posibilidade de que fóra peonil toda a rolda. Veo este posible, iso non é nada novo, é decir, aquí non é nin, o sea, o da ronda peonil ou da zona 30, se falou desde fai moitos anos e había proxectos, incluso ideas propostas en ese sentido. E nos entendemos o mismo coa da zona 30, eu creo que foi para a alcaldesa que se fale deso e non se fale de outras carencias, botouse desfeito, acordouse cordouse no, no, no pleno, por unanimidade, é dicir, o, o traballar en ese sentido o mismo que empezar a peatonalización da ronda, empezando pola mosquera, pero o que temos que facer é, é, paralelamente, o que hai que facer primeiro é un plan global, Do que queremos que seña a cidade, se non funciona o transporte urbano non podemos meternos en eso se alternativas para, para os coches e por donde vayan o único que estamos é desviando os coches da ronda hacia Fontiñas ou hacia outro lado vamos ter máis atascos en Fontiñas ou en outro sitio porque a xente non se mete, porque ir a 30 pola ronda realmente tens que ir tirando polo coche para atrás, sí, eh? sí, hai que ir frenando claro. entón as cousas son así a paso e, casi de e, peón ojo, mm. e me pode parecer ben, e eu son un defensor de que o ideal sería que a ronda, polo menos grandes tramos da ronda sexen peatonales, creo que iso é un moi sería moi positivo para Lugo, pero tens que buscar solucións. Non podo dicir, no, é que eu poño a señal de 30 e depois os coches que vayan por onde poidan. Oiga, é unha realidade que temos coches. A nosa proposta de cidade, o noso modelo de cidade, era moito máis pensado nas persoas, era un modelo, to, toda, había unha gran parte da zona da Milagrosa, por exemplo, que tratábamos de peter sendeiros que atravesaran Lugo de, de Lugo, a, de sur a norte, de norte a sur, poder ir andando, sin ter nin, que parar en ningún sitio, tú como peón, senón que teñas preferencias, sobre todo, con rúas que hai paralelas á Avenida da Coruña buscando alternativas, é dicir, o noso modelo está recollido no noso programa que levamos para as municipales, con calles que poden ser peoniris e ao mesmo tempo mistas, con unha especie de... hai días que poden pasar os coches e outros días ao mellor, non? Ou determinadas horas, é dicir, unha serie de vías que generen o mesmo nivel e las urbanizando pouco a pouco, se non se vai podendo, para que desaparezca eso da acera e a parte da rúa, ir traballando en ese modelo de cidade que non, non inventamos nada, está inventado. se salimos fora de, fora de Galicia, hai moitas cidades, incluso en España, que, que funcionan así, pero tens que buscar alternativas, tens que buscar aparcamentos para meter os coches, porque a xente temos coches e necesitamos movernos en coches. Falando... E se non funciona o transporte urbano adecuadamente, necesitámoslo máis aínda. Si, sí, dos do Concello falaban de, de que estaban buscando esos aparcadoiros eh, disuasorios para que a xente pues, deixe os coches a tradacirar. Pero eso ¿no? hai, que facelo con a xestión adecuada. Dice, mira, se eh, si nosotros vemos o plano de Lugo desde arriba con unha fotografía aérea, veremos grandes bolsas entre os edificios que están a e a silvas en moitos sitios. O único que sirven é para crear ratos e calquer trapallada que hai. Esas zonas hai que diseñalas para facer plazas e hai que meter debaixo desas plazas parques. Ese é un diseño de futuro, sostible e pensado, pero desgraciadamente o que se fan son parches. Eh, houve unha normalmente as liortes sempre son entre o grupo, entre os grupos da oposición e o e o goberno, lógicamente, porque eh, é a quen hai que fazer a oposición, pero houve un caso a compañeira Ana López Pombo a por mor dos cans e dos chips que dixo que, bueno, que de algún xeito, bueno, dixo titula, eh, textualmente, o único que fan estes dous grupos por Lugo Novo e Cidadans é justificar a inación da alcaldesa manipulando e dando falsa impresión de que cos ferramentas e medidas atuais non se pode combater este problema de higiene. Eh, bueno, acusa un pouco a cidadáns e a Lugo Novo de ser, de ser bueno, pois pues casi sin ser parte do goberno, non? Bueno, eh, Lugo Novo, lógicamente, é parte do goberno é dicir, tanto o Lugo Novo como o Bloque foron os que puxeron a Lara Méndez onde está polo tanto non poden ser evitar unha corresponsabilidade de moitas decisións que se toman ese é unha realidade E dicir, foron os que apostaron, ou no seu día decidiron cortarlle a cabeza políticamente, me refiero a Orozco, e poñer a Lara Méndez que iba de segunda, Lara Méndez que non se chegou nin a votar a sí mesma, porque non estaba nin empadronada en Lugo, por lo tanto, é e a, nombrar a alcaldesa, que foi alcaldesa por sorpresa, así de sencillo, nin Lugo pensaba que iba a ter a Lara Méndez de alcaldesa, nin ela contaba con ser alcaldesa eso nin lle dá nin lle quita méritos, é a realidade. E que na puxo aí foi, lógicamente, Lugo Novo e o Bloque, porque non querían que o Partido Popular, que fora a forza máis votada, pois gobernara, que era, en un principio, a quen lle correspondía. E lo, en este tema, bueno, nós desde logo non estamos de acordo con que, con que os propietarios de Cans teñan que pagar un imposto, así de sencillo, pois pues non. Se si o problema son as, a recollida da, das, dos excrementos dos cans, eso hai lógicamente unha ordenanza que hai que aplicar e hai unha... Ou aqueles que son propietarios de cans que señan incívicos, porque hai de todo, como en todo, como en todo, sí, sí, aquel incivismo que axan neses propietarios, habrá que castigalo, igual que o que aparca sobre a acera, É o mesmo, hai unhas normas que hai que cumplir o que aparca sobre a acera, non por iso vamos a prohibir ou, ou meter máis impostos sobre os coches, porque hai unha persona que aparca sobre a acera, machaca a acera, danos máis gasto. Non, mire, hai que cumplirlo. Eh, como valora a xestión da Consellería de Cultura un, un destes momentos, bueno, e dai un tempo entra en polémica tras polémica cala e a súa valoración. Aí poñer solo cunha palabra desastrosa. A partir dai podemos lo desarrollar. Pero é que non hai eu creo que non hai ningún solo trámite da Concelleira de Cultura desde moito tempo. Antes levaba servicios sociales e das máis veteranas no, no Concello e, lóxicamente, e, moito debe de saber do Partido Socialista para que esta persona siga aí, sinceramente. Porque mira que leva desfeitas. Nosoutros denunciamos, estamos esperando todavía e fíjate os meses que pasaron desde o San Froilán estamos esperando a que se nos aporte os informes, tanto de intervención como de secretaría, sobre o contrato da revista famosa do que ela adjudicou así a dedo e que viña adjudicando o, coa explotación publicitaria, etc., o, a unha empresa de Ponferrada. É dicir, nós non temos nada contra a empresa de Ponferrada, e moito menos, pero, lógicamente, hai unha lei de contratos e hai unhas normas para poder facer os contratos. Estamos convencidísimos de que hai unha ilegalidade manifiesta, e tanto é así que estamos convencidos que por eso non queren mandar os informes oportunos tanto a intervención como de secretaría. Teremos que insistir e o teremos conseguido, pero vamos, ese é un exemplo, eh? porque podemos ir a outros, a pista de xeio, ou outros, decir, cada paso que dá sigue sendo na mesma línea, un auténtico desastre, e chanchullos por todos os lados, porque además hai que poñerse calificativo, chanchullos. Eh, vamos xa pillados de tempo, eh, o Partido Popular goberna eh, en Galicia e goberna tamén no Estado, eh, cree que eh, Tanto a Xunta como o Estado cumpren con Lugo como deberían ou necesitaríamos máis investimentos? Estamos falando do AVE, etc, etc. Bueno, investimentos sempre pediremos máis, lóxicamente. E o AVE, lóxicamente, é un proxecto irrenunciable para Lugo e para os lucenses e para o Partido Popular de Lugo. E temos que ser conscientes da situación económica que vivimos España e que foi, lóxicamente, non foi ajena a Galicia, nin moito menos, nin a Lugo pero eh, eu creo que o Partido Popular si cumple con Lugo e os lucenses de feito así o demostran e non temos máis que ver os resultados das últimas eleccións autonómicas. Lugo foi deu un grandísimo apoio ao presidente autonómico Núñez Feijó, é dicir, aí está, e se se dá ese apoio, eu creo na inteligencia dos lucenses. Por qué? Porque saben que cumple. Temos un dos millores hospitales de España, pese a quen lle pese, que eu creo que hai moita xente incluso que fixo manifestacións que lle gustaría que fora peor para justificar esas manifestacións e outras cousas, pero temos un dos mellores hospitales de España, temos un auditorio que non tiñamos en épocas de vacas gordas co bipartito, que non foron capaces de facelo, esperemos despois da barbaridade que lle acabamos de escoitar a alcaldesa para equipalo, porque eso sí é ser nefasta negociadora e eu acabo de decirlo tamén é dicir, se demostrou aí por que os galegos votam, votaron e votamos a Núñez Feijó e non votamos o Partido Socialista ou a outros porque, lógicamente, a alcaldesa é capaz de pagar catro cando lle piden un. E iso é o que fai. Mentre que Feijó, lógicamente, demostrou ser un gran gestor mentre que a alcaldesa demostrou ser pésima co, co equipamento do, do auditorio. É dicir, cando che están pedindo un millón douscentos, non entendo por que tens que pagar catro. Non entendo pero iso é o que está facendo. E, e con outras cousas pois podemos ser igual. pode ser amiga. que non haberá que non haxa eh tesorería en este momento e o outro si, hai tesorería, sí. que bonito é que se está eh que non sabe facer cos cartos. O que pasa é que se gestiona mal. Si o problema é incluso de que o ayuntamento está pagando tardísimo as faturas, porque somos o segundo de España eh, que peor pagamos. Que peor pagamos de todas as capitales de provincias, o segundo que peor pagamos de España, e non é por problema de cartos que o, problema, o ayuntamento ten tesorería. Oigo, o ano pasado houve un superávit de 8 millóns de euros. Seis que foron para amortizar deuda que podían haber sido invertidos en temas para lugo. O que pasa é que temos a alguén ao frente que non saben gestionar. Entón, ese é o problema. Me dice, vale, pois pues os cartos aos bancos en lugar de gestionarlos nun momento en que os intereses están lógicamente moi baixos que a cantidad de necesidades caen en Lugo. E temos parroquias sin saneamento, parroquias sin auga e rúas aquí pegadas a Lugo sin abastecemento de auga. Pegada a Lugo, aí ao lado das gándaras. Eh, para rematar, que lle parece os dos presupostos vanos apoyar? cando se presenten? Teñen idea de como está a cuestión? Bueno, Estamos preguntando oxe, a todas as persoas que pasan por aquí. Oxe, escoitamos a alcaldesa como lle iban a decir que o mellor iban ao próximo pleno. e eh, a verdade é que foi unha sorpresa porque eh, eso é eu entendo que é casi unha tomadura de pelo, non? Os lucenses é, é reírse de, de nós. E dice, cando non foi nin a comisións, nin hai o primeiro borrador, nin hai ningún estudio, lóxicamente outros se son os presupostos, como dixemos sempre, o faríamos sempre, se son os presupostos que entendemos que benefician os lucenses e que defenden os lucenses, aí estaremos. Seña que enseña o que os presenta. neste caso, o Partido Socialista ou a alcaldesa. A nosoutros nada se nos dixo, nadie se negociou con nosoutros, supoño que terá negociado xa cos de sempre. E entón, lóxicamente, se si non si nos entendemos que esos presupostos non reúnen unhos mínimos requisitos de defensa dos lucenses, non vamos a estar aí ni moitísimo menos. Pero sí, e demóstrase que nosotros si estuvemos e apoiamos os oi nos momentos que facía falta e que ent e entendíamos que era beneficioso para lugo, como foi, por exemplo, no plan de inversións que se fixou no ano 2013, no, perdón, no 2014, apotamos e firmamos con Orozco aquel convenio, curiosamente, e aquel acordo, todas as obras aquelas son as que está ahora vendendo a alcaldesa como se si foran propias, e derivanse precisamente daquel acordo do Partido Socialista de Orozco, co Partido Popular, que firmamos para facer 172 proxectos na cidade. Algúns, moitos deles, todavía pendientes, e outros son os que está inaugurando ahora a alcaldesa vendéndose como se si fuera gestión propia. E son cos cartos do ano que sobraron do ano 2013 invertidos en lugo. Ben, pois ata aquí a conversa con Xaime Castañeira, voceiro do Partido Popular no Concello de Lugo. Moitas gracias por estar hoxe aquí conosco. E a vostedes, en a unha nova entrega de Estoa. moitas grazas a Deica Outro Día.